O Museo de Pontevedra xa loce a súa SKU de calidade e ese de sustentabilidade turística. A entidade celebrou onte a concesión destes dous recoñecementos. O único museo de todo o Estado que ten o que e que ten a ese. O único. É que claro, parece que é algo así que se di en 10 segundos e queda dito e ala non. Hai moito traballo para conquerilo. O que nos vai a facer é referenciarnos moito máis. Para os asistentes, o Museo Provincial o de máis interese de toda Galicia é un dos máis relevantes a nivel estatal, unha auténtica xoia que consideran debe ser máis coñecida. A Cidade de Cultura, se había unha Cidade de Cultura en Galicia era Pontevedra. Non facía falta inventarse a Cidade de Cultura. E se había un museo que tiña todas as condicións para ser o Museo Nacional de Galicia, o museo máis importante de Galicia, era o de Pontevedra, porque xa era o museo máis importante. Segundo o director da entidade, estes distintivos recoñecen a importante traxectoria do Museo de Pontevedra e supoñen diferenciarse nun mundo tan competitivo. Esta calidad certificada é tremendamente importante. É importante porque aporta recoñecemento, aporta distinción, aporta unha forma de visibilizarnos entre os grandes museos do Estado. En ese sentido, é un traballo intenso, un traballo de todos os traballadores e traballadoras do museo. Ademais dos representantes da Deputación e do Concello de Pontevedra, no acto participaron 3 entidades da cidade que tamén conseguiron outras distincións SKU de calidade. Xosé Cannas por Ultramar, Iñaki Bretal por Eirado da Leña e Merichel Marcos, directora do Parador.